moitas gracias por vir a todos. Eu formo parte de mi Galicia, bueno, algúns de vos xa supoño que me veríades no xornal hoxe. Pois queremos presentar o documental que trata sobre os orixes e a loita en defensa dos dereitos humanos das persoas con diversidade funcional. Ao meu carón teño Margarita Ledo, que vai a facer a presentación tanto do documental como da entidade da Oficina Independente de Galicia, e despois pasaremos a visionar o documental e despois haberá un debate posterior no que intentaremos dinamizar un pouco para que fagades preguntas, dúbidas e cuestións sobre o documental e sobre os dereitos das persoas con diversidade funcional e como podemos dar solucións políticas, culturais e sociais a este problema, non? Paso a palabra a Margarita Ledo. Bueno, sabedes que existe unha frase popular que para min representa unha agrupación que nos convoca como Vida Independente de Galicia. A frase máis ou menos coñecida é: auga mol en pedra dura, dá e dá até que fura. E isto é Vida Independente Galicia, que fai realidade frases como esta canda o dereito a decidir para as persoas con diversidade funcional, que quere dicir ter acceso a un recurso tan obvio como a asistencia, tamén persoal. Iso é a igualdade, iso é democracia en acto, iso é construir esfera pública, iso é na práctica o persoal no político que o feminismo, outra arma pola vida plena, trouxo para o pensamento e para a acción. Douvos xa que logo as gracias, Anxela, as gracias por convidarnos a partillar convosco este encontro, e fago no nome do Grupo de Estudios Audiovisuais da Universidade de Santiago de Compostela. Dúas das súas investigadoras, Silvia Roca e Claudia Neira, van registrar o acto como parte dun dos nosos ámbitos de pesquisa que denominamos Comunicación sen Barreiras, e que no proxecto actual en curso de investigación, desenvolvemento e innovación, que se chama Para un programa europeo de subtitulado en linguas non hexemónicas, inclúe unha liña de accessibility filmmaking, acceder ao cinema, poder facer cinema. O Grupo de Estudios Audiovisuais encetaba esta andaina en 2006 con un curso pioneiro online, Loquis lembra isto, coa Fundación Menela, que se ocupa dos trastornos do espectro autista. Só o título naquele entón 2006, a discapacidade en imaxe, dirixido a familiares, a persoas que se dedican á formación e ao traballo social. Un curso que analizou a representación das personaxes dende a foto a series televisivas que tiñan outras capacidades. Os contidos divulgáronse naquele momento nun monográfico da revista Mare Magnum, e tamén nun libro en versión papel e versión digital que podedes baixar do Servizo de Publicacións da USC, e dos que lle entregamos á organización 2 exemplares que tiña que traer Silvia Roca. Trouxeches os exemplares. E parece que se esqueceu, pero bueno, sabemos... pero bueno, son 2 exemplares en papel para que teña Vida Independente Galicia, e tamén cada quen pode baixar o e-book do Servizo de Publicacións que se chama Discapacidade en Imaxe. E desver, eu non podería acompañarvos hoxe porque teño que sair para o Capitol, un filme co corpo e a experiencia das persoas que nel participan como cerna.
Unha experiencia longa, unha experiencia teimosa para acadar dereitos como asistencia persoal, non ser sometidos a modelos que reducen en troques de apoiar a expresión das diferentes capacidades humanas, unha loita longa, unha loita teimosa para deixar de ser un número máis nun rexistro institucional. Non é nin foi unha batalla doada. Leva varias décadas. Tampouco a foi a do feminismo. Hai moi pouco non se podía dicir a palabra, non sei se vos lembrades. Agora todo o mundo é. Felizmente, moitos varóns tamén. E os que estades aquí, por suposto, todos e todas. Foi unha batalla que non nada doada, e ides ver un film que constata, a través de declaracións e da recuperación de arquivos, o que é a loita pola dignidade. Tamén o propio proceso de elaboración do filme foi longo e comezou cunha bolsa coa que Sarah Barton deu inicio en 2010 a viaxe por un real que non por ficar fora da vista deixa de afectarnos no corazón, na comprensión do mundo que queremos mudar na acción. O filme pódese conseguir nunha distribuidora independente, Women Make Movies, e trasládovos o que estas militantes, por un cinema que non estea sometido ás regras do mercado, din de Defiant Lives, que é unha película, como sabedes, con selo de Australia e que sae ao público en 2017. Por tanto, 7 anos de traballo longo e de recuperación de moitos materiais e, como decía a propia Sarah Barton, non foi tan difícil conseguirlos como saber despois de quen son os dereitos desos materiais. Outra cousa a reivindicar é que esos dereitos teñen que ser públicos. Hai materiais que teñen que estar para determinados usos completamente liberados. E hai países que os teñen así e outros que se irá, digamos, incorporando a este dereito tamén. Din as mulleres de Women Make Movies. É un film de triunfo que reescribe as orixes do movemento mundial polos dereitos da discapacidade. A historia non contada de persoas que arriscaron as súas vidas por un outro mundo onde cada quen poida participar e ser recoñecido. Con entrevistas e a saída á luz de metraxe pouco divulgado, a película revela o xeito co que estas activistas loitaron para vivir fora das institucións. Desafiaron os estigmas e a imaxe negativa da discapacidade construída polos medios de comunicación. Exixiron o acceso ao transporte público e deron a batalla para enmarcar os seus dereitos como responsabilidade social relevante para todas nós. Que é, obviamente, responsabilidade política. As sociedades organízanse e configuran institucións ao servicio delas, digámoslo, así. Defiant Lives é unha ferramenta sobranceira, decían tamén estas mulleres a presentala para a súa distribución, para animar discusións sobre diversidade e discapacidade que de seguro vai ser moi animada e que ademais vai moderar, mellor dito, vai animar Kiko Cadaval. Por tanto, está garantido o resultado de participación e de acción. Bueno, e que participarán Maraña, Novoa e Cuns, me parece, non? Estades todos e todas xa por aquí. Bueno, o abeiro desa consigna que adoito imos escoitar, que ninguén fale por nós, queremos independencia para a vida, para as decisións, ser parte da formulación das solucións. E con isto, desexo-vos unha boa e desafiante sesión. Gracias. I'm tired of all the well-meaning non-cripples determining what I can and cannot do to form my life and my future. Get out of our way. Was bashing something you ever saw in? Yeah. Oh, yeah. A lot. Nobody wants to live or go into a nursing home. Nursing homes are jails for people. They're jails. They're warehouses. They're where America has decided to stick its disabled people and let them rot until they die. Sooner or later, you have to come up with the proposition that these issues are political. And I think for many people, it was just the most exciting thing that ever happened to them in their whole lives. We had this 2-day action where essentially almost everybody just got arrested. I can tell you, the outrage of disabled individuals across the country is going to continue. It is going to be ignited. We aren't asking for civil rights, we're demanding them, and now. The idea that you can focus on society as the problem rather than impairment or condition is a radical idea.
There's this famous catch cry on disability, and it's nothing about us without us. When we're involved and included in change, that's when good change happens. This is about everybody. We're socialised into the assumption that if I become disabled, I don't want to live. That's all very well. When you become disabled, chances are your life will seem completely different. Pois saudarvos de novo as persoas que heroicamente asististedes a unha metraxe de máis de 80 minutos que hoxe en día, ao pasar os 3 minutos visto nunha pantalla pequena, xa dámonos por enterados do recado. Na miña opinión, que era a segunda vez e media que había, o recado do filme que acabamos de asistir, Vidas Desafiantes, vai mudando, vai nos colocando constantemente diante de novas preguntas. Eu tívenas, supoño que aparece na cabeza de todos e poderedes plantealas. Aquí temos unha serie de expertos, hai pouca diversidade de xénero, pero unha simpatía persoal extraordinaria, e son as persoas ás que lle podedes preguntar isto. Eu aquí estou de animal de compañía, que é o asistente persoal antigo, o animal de compañía. En casos históricos de diversidade funcional, como a dos cegos, pois acostumaban a acompañarse de cans. Eu aquí son completamente innecesario, pero cumplo a función simbólica daqueles cans que escoitaban e calaban. Está connosco Xosé Cuns, un activista que, acompañando o estilo independente e individualista de algunhas das ideas que se lanzaron ao longo do filme, preséntase como persoa individual que loita polos dereitos humanos e, sobre todo, por algúns dos que máis incomodan aos que os retenen, non? Que é o dereito a non ser pobre. Podes expresar en negativa un dereito. Está un dos principais instigadores, o activista da vida independente, que é un concepto que se repetiu moito tempo, moitas ocasións aquí. Antón Novoa, tamén performer, acaba de ser recoñecido por algunha das súas fans. Sí, perfecto. Eu creo que é moi importante a etiqueta escollida, vida independente, contrariando todos os anteriores paradigmas que hai con respecto á diversidade funcional, que empezou brutalmente neste filme co da caridade, non? De persoas que dan pena e, por tanto, hai que conseguir algún restos de diñeiro que nos sobren, ou incluso ás veces pasar o día sin postre, para que esas persoas poidan cubrir as súas necesidades básicas. E Juan José Maraña, que pertence ao mesmo movimento, que ten aquí a súa forma galega, que é Vida Independente Galicia, e é unha das tantas oficinas das que se ouviu falar por primeira vez tamén nas loitas dos deshabilitados americanos, que teñen esa palabra que seguramente teredes bastante que decir. Entón, como nos fixemos moitas preguntas, irá a primeira, tal vez non sexa eficaz, non sei a quen lle dou a palabra. Maraña, se queres contrariar o teu apelido e contribuir a tirar uns fíos ou desde aquí, pasamos da beneficencia, ou aínda temos algo que decir? Se lanzo unha pregunta, persiste na visión sobre a diversidade funcional a idea benéfica? Yo creo que sí, que a los años vista todavía tenemos buena parte de ese modelo. Yo viendo la peli recordaba, yo no soy gallego de nacimiento, que nací en Madrid, y me acordaba de una escena cuando yo me metí en el mundo de las personas con diversidad funcional, en el que fuimos a visitar un centro que se llamaba Instituto Nacional de Rehabilitación, y que siempre recuerdo como esos personajes que pintaba Forges, que eran rapaces con el pelo cortado al cero y con una bufanda y con unos pantalones más largos que cortos.
Y recuerdo que cuando fuimos a aquel instituto a recabar información sobre cómo empezar a montar servicios para personas con diversidad funcional, aparecieron en lugar de rapaces con esas pintas que yo me quedé un poco pasmado de que todavía tuviéramos así, ¿no? Y la visión eclesiástica de las personas con diversidad funcional, yo sí creo que sí tiene una fuerte influencia en ese modelo materialista caritativo de observar el problema social, ¿no? Y quieras que no, eso condiciona todas las políticas y condiciona el modo con el que somos percibidos y cómo se puede cambiar el camino de las políticas sociales. Yo creo que todavía persiste y que tiene un peso muy fuerte en el Estado español. Seguimos por Antón. Unha difícil. Din aí que é caro. Vos, cando ides falar con alguén, tamén di que é caro. Teño información privilexiada de que se elaborou unha lei con todos os pormenores para a vida independente. Unha lei que evidentemente non foi aprobada en ningún parlamento, non sei se discutida. E parece ser que o principal obstáculo a unha lei dese tipo é que é cara. Hai algún argumento que aportar para que se decidan a gastar os cartos? Falla falar de cartos. Deixamos yo a Cuns, que é o experto en pobreza. De cartos vai falar o noso experto en pobreza. A ver, de cartos. Perdón, é que aí aparece un concepto que a nós aparecenos como inconveniente inmediato. Cando di non queren estar en institucións, estas boa xente, claro, é que iso é o asunto, non é? Queren ser libres e iso precisa dunha asistencia persoal e iso, aí dicíase a expresión que me encantou a min por non utilizar a linguaxe correcta, é caro. É caro, sí, é caro. É caro, claro, ser libre é caro. É barato, pois meterche nunha institución, estar rodeado de unha pléyade de profesionales, traballadores, mantenimiento. Mira, eu veño aquí ahora con meu asistente personal. É caro, sí, é caro. Pero en cambio, se eu estou aquí, teño o jardinero, o electricista, o cociñeiro, o que me pon a comida, o que me fai a cama, o que lava a roupa, o que atende o teléfono, o que pon as indicións, o que cambia os cueiros, o que fai o non sei, o que todo o que ten unha institución, eso é barato. É barato. Desde o punto de vista de quen poda gañar cartos con eso. É dicir, alrededor de nós, alrededor da xente como nós, se crea un mercado, unha industria, e, bueno, para quen percibe beneficios desa industria, que funciona nese mercado, en términos de utilidade, é caro que se lle escape o gando. É caro que se lle escape o gando, pero realmente non é caro. Non é caro. Salvar unha vida, que a xente pode vivir vidas que non son retóricas, creo que non é caro. Esta sociedade pode se permitir eso e bastantes máis. Non sei se contesto. A mí sí. Contestou tamén, no que é caro é o ladrillo, é caro o modelo según se entende. A liberdade non é cara, é barata, é dicir, o modelo e algo que se centra o documental está de dictadura do ladrillo, que parece que só atendendo a persoas en institucións que son máis barato, no? Cando a realidade das entidades que traballan dentro un enfoque pleno de dereitos e con enfoque comunitario, é dicir, é máis barato que as persoas se enseña a calquera persona como coller o autobús e non comprar unha furgoneta. É moito máis barato estar nun colexio normal integrado con apoios personais que fagan falta que montar un sitio de educación especial. É moito máis barato, en calquera concepto sempre é máis barato traballar cas persoas, apoialas individualmente que non montar estructuras, pero o ladrillo impón moito neste ámbito e en outros. A inercia que supón na administración, as organizacións e tal, ese modelo do ladrillo, ao final sí que é o que fai que sea caro, pero outro ser libre non é caro. Non é contradicir unha cousa nin na discapacidade nin en ningún outro apartado.
Me parece que dixestes cousas distintas, pero queres dicir que ser libre aínda non está tasado, aínda non veo o perito que dixera gañase todo isto por ser libre, non? Entón o custe económico... Sí, en todo caso obligar para ser libre, para obligar que ten que estar nunha institución determinada en tal, é o que é incorrecto. O perfecto que a persona de verdade se pode, con todo tipo de apoios que fagan falta, é máis barato, infinitamente máis barato, é dicir, esa diferencia entre o modelo de atención a discapacidade entre institucional e o que é con apoio isto, algúns estudios de alguna entidade cando eu traballaba antes en alguna, pois era que a mellor 5 veces menos. Pois todo tipo de apoios a persona a súa independencia que non estar nunha institución. O que pasa é que eso, vou dicir, a inercia do ladrillo é moi grande. Hai unha obra de teatro que é moi interesante, así que creo que o título é Shakespeare para ignorantes, donde sale un erudito, é boísima, recomendable, sale un erudito cando empeza a obra e fala de dá benvido ao público, benvidos ignorantes, algo así, non? Entón, bueno, pois a xente o mellor se pode sentir incómoda cando lle din ignorante, pero en realidad en aquel momento fai unha distinción moi interesante, non? Que é necio e ignorante. Entón, o ignorante é o que non sabe, pero, bueno, está en disposición ou pode estar en disposición de aprender. Necio é o que xa o dá por sabido e tal. Entón, hai un refrán en español que di que solo o necio confunde valor e precio. Entón, poñerlle precio á liberdade é unha necesidade. E mire, se un empareado. Van dous, Sabes que ao terceiro hai unha advertencia. A la calle. Entón, entrar no asunto dos cartos é complicado, pero é que no fondo é a base de todo isto en este momento. En outros momentos da historia o mellor podía ser outras cuestións, non? Pero desde que o capitalismo é tal e campa as súas anchas como está campando ahora, xa, bueno, pois realmente se nos están poñendo etiquetas con precios, como se estuviéramos no supermercado. En ese documental falase de loita, falase desas cousas e tal. Parece que o mellor a xente que ven aquí e que ve o documental igual ten a impresión de que eso pasa fora, pasa no estranxeiro, e aquí non pasa, que aquí non hai esa loita nin a hubo. E é curioso porque resulta que nos anos en que se desenvolve todas estas imaxes que se viron no documental, bueno, poden estar entre, digamos, 1970 e 1982, por aí. Podo dicir, son 12 anos, non? Bueno, pois, eso en Estados Unidos, durante eses 12 anos, hubo moitas accións como estas que se viron por aquí e tal, non? Pero que resulta que en España, desde o ano 76 hasta o ano 82, hubo casi tantas accións como en todos os Estados Unidos. En España hai 35 millóns de habitantes en aquela época, e en Estados Unidos hai 212 millóns de habitantes. Por lo tanto, creo que o activismo en España en aquel momento foi infinitamente superior ao activismo que, bueno, pois aí hai imaxes tamén do Reino Unido e de outros sitios, pero vamos a poñernos en ese, por comparar, que foi infinitamente superior ese activismo por dereitos ao que vemos aí. Entonces, que se logrou aquí en España? Pois que a UCD fora deprisa e correndo a facer unha lei que pudera dar encaixe a aquela cousa. E sacaron unha lei, como pasa en España. Aquí hai xente que está no legislativo, hai que ter cuidado porque se di que despois toman xa matrícula. Pero é verdad, en España temos unhas máquinas de facer leis que son estupendas, temos unha xente que fai unhas leis magníficas, pero logo non se cumplen. Logo non se cumplen, porque despois, ademais, están os que están nas toupeiras preparando reglamentos que aí afeitannos, pero ben afeitados. Logo están as instruccións internas, etc, que ao final, agua de borrajas. Entón, se fai unha lei no ano 82, unha lei inmensa, que va a arreglar o mundo e va a cambiar o mundo,
pero non se chegou a concretar en todos os seus términos, non chegou a evolucionar máis. E bueno, pues, aí surge un cambio tamén na mentalidade da xente que se activou e que loitou para que houbera dereitos e para que houbera outras formas de vivir e outras formas de entendernos entre nós e demais, non? Outras subxetividades. E ao empezar a poñer cartos, outra vez os cartos, os dichosos, malditos cartos, ao empezar a poñer cartos, aqueles activistas sufriron o que se dá en chamar o síndrome do BMW, que estaban aí dispostos a cambiar o mundo, pero en canto montaron no BMW, os cristales do BMW teñen un curioso poder, que che cambian a visión do mundo. Entón vas no BMW, de repente, pois, toca a ventana, oye, mire que hai que cambiar isto. Sí, estamos en ello, pero tranquilos que xa estamos aí. E claro, alrededor deles se crean uns emporios de, digamos, negocio, ou de mercado, ou de tal, e o mundo non cambia, porque o mundo xa está ben como está. Vamos pouco a pouco. Entón, desde o ano 82 hasta ahora, seguimos cas mismas teimas, cas mismas retóricas de luta, de tal e cual, e resulta que os nosos principales enemigos en este momento son aquelas persoas que van e teñen a voz por nós, falan por nós e son nós, se apropian das nosas voces e son os nosos interlocutores e, en fin, los dueños de la plantación hablan por el esclavo. E estou me desaforando. Podemos, non, por ahora non, entre xente que non fixestes ningún pareado, pero houve un par de alusións ás loitas que se levaron a cabo aquí no vello continente por parte das persoas con diversidade funcional e algunhas que semellaban moi espectaculares aquí. Por certo, aquel encerro que vimos no filme do que saían cunha sensación de éxito, que probablemente foi un éxito que o BMW incomodou bastante, ou retrasou aquel éxito. Vos estabades nunha acción semellante en Madrid, que tamén está recollida documentalmente, hai un filme, estaba, e entón se cadra as persoas non teñen acceso a Vimeo e só ven YouTube e non coñecen aquelas loitas e as imaxes en primeira persoa, que non vos estabades, por certo, vos. Ya somos viejos. Ya pasaron tempo, desde el 2006. Sí. Fue con motivo de la promulgación de la ley llamada de dependencia. En el Parlamento Español había una comisión permanente que aún tenía que aprobarla y los activistas, sobre todo Antonio y compañía, formularon la petición de que el artículo 19 de la ley observara un tratamiento que diera lugar al posterior desarrollo de la ley a fortalecer un sistema de asistencia personal, ¿no? Y aunque se habían pedido reuniones con el presidente Zapatero, con el ministro Jesús Caldera y demás, todo daban parabienes, pero no se veía una formulación clara, de tal manera que el día, no me acuerdo cómo fue, 14 de septiembre, 23 chalados, nos metimos de trajes en el inserso, diciendo que íbamos a ir a la biblioteca, que íbamos a ir a hablar, y decidimos cerrarnos allí con el director general. Bueno, se formó el típico recuerdo. No fue tan exitoso como el de la documental. Pasamos una noche fría porque pusieron el aire acondicionado a tope. Los guardias de seguridad nos dejaron dormir en las alfombras de goma de los despachos. El director general del inserso de aquellas habló con el gobernador civil, enviaron a la policía, pero sin meter mucho barullo. Querían que saliésemos, nos hiciésemos una foto y marchásemos a casa. Pero no conseguimos arrebatar una decisión más firme, más clara del gobierno para que la famosa ley de dependencia tuviera más robustez, ¿no? De tal manera que, bueno, fue pasar una noche mala y en el fondo también fue divertida porque éramos 23 chalados, aunque teníamos el disgusto de que no sabíamos si nos iban a detener o no, porque la cosa era un poco seria. Y a la mañana se nos dio carta blanca en el sentido de que el gobierno era permeable a escucharnos y a tener en consideración la reformulación del artículo 19 de la ley.
y se montó una comisión que iría al día siguiente al ministerio a hablar con el ministro, con Jesús Caldera y con el presidente del gobierno, Sira Menester, y abandonamos el encierro. La lástima fue que en 24 horas el gobierno nos dio un toque de capote torero y nos toreó, y todo quedó en agua de borraja. No se pudo reformar el artículo 19 para que tuviéramos a día de hoy un sistema de asistencia personal decente y basado en los derechos civiles de las personas con diversidad funcional. Y bueno, fue un intento más de utilizar la interlocución de la que hablábamos antes, nada sobre nosotros y nosotros. Pero en aquella ocasión solo sirve para llevarnos el berrinche de la decepción, no salir tan triunfantes como salieron los que intentaron formular la sección 504 del gobierno de los Estados Unidos. Y a día de hoy yo creo que fue una de las fallas que ha procurado que tengamos un sistema de asistencia personal tibiamente definido y que solo la Convención de Naciones Unidas ha logrado poner recientemente en el año 17 de nuevo en valor y de nuevo en juicio, determinando que las personas con diversidad funcional tienen derecho a determinar su vida a través del sistema de asistencia personal basado en la movilidad y la integración. Y aún estamos en esa, lo lamentable es que ya nos vamos haciendo viejos y vemos que el mundo no cambia, que sigue girando un poco al revés y haciendo remolinos pues, como el agua en Australia, ¿no? En el sentido contrario al que conocemos en Europa. Mira, eu por complementar algo de, porque se algo, eu cando vía o documental, todo o momento estaba acordándome, decir, cando se fará un documental semellante aquí sobre o que estás dicindo, que se fixo aquí en Galicia, en España, de asociacións, de personas que hai 30 anos, cando a esperanza de vida das personas con síndrome de Down eran 25 anos, e esos son 40 e pico, 47, e están afrontando temas de xubilación anticipada que nin concebían hai 30 anos que poderán facer, bueno, cando se poden presentar a oposicións, personas con discapacidade intelectual, que lle decían hai 10 anos, 12 anos que será absolutamente imposible, que non vai ser posible, é dicir, bueno, facer un documental creo que é un exercicio necesario e sería necesario, porque de X anos para aquí, falaches del todo para nosotros e nosotros, de eso supuso un antes e un despois, hai 5 anos, puse nun artículo chamado Apartheid en la discapacidad, descubrir o movimento. Só que estuve nunha investigación sobre movimentos sociais e ONGs e unha persoa da ONG nos dixo lo que escoce transforma. Como escoceu o traballo que facíades, como sacar ese debate entre ladrillo ou dereitos, como sacar a luz, como conseguir, bueno, todos os aspectos, a Convención de Nacións Unidas da Discapacidade, que non é un papel mollado, que está asignado por España e, por tanto, de obrigado cumprimento. Aí sacar ese debate con contundencia, de asistencia personal, de todo o debate, de todo o que hai sobre a sexualidade, que é algo que conseguiche sacar e facer un nivel de integración. É dicir, todo eso, de 5 anos, dá-me a impresión de que está un pouco máis triste. E eu reivindico que non é tan triste, é dicir, a ver, que sí que siga habendo e tibio, a lei de dependencia moi recente por incumplila a día de hoxe miles de personas siguen facendo, pero sigue habendo e houve avances, ou se recoñeceu o voto de personas con discapacidade hai pouco, é unha noticia que como sempre hai un paso atrás, pero recoñece, é dicir, hai avances que ao final, si desa loita sí que se van conseguindo, o que pasa é que a velocidade non é, pero eu como me gustaría despois salir a acabar de decir, vale, como seguimos escocendo, como seguides escocendo para que isto non... Pero esa sensación de derrota, credes que é certa, que é certía, se iso tamén, por isto que realmente ten sentido, visto desde outros ámbitos ou tamén de fora da discapacidade, é dicir, de ver do ámbito da pobreza, de outros ámbitos, aquí se plantean no debate debates sobre os telemaratóns, sobre o asistencialismo, que no que non é a discapacidade, aínda se están tendo ahora, e moi fortes en acción social, porque nos vai gañando o asistencialismo por goleada en outros ámbitos da loita contra a pobreza e a exclusión social. Pois, hai 40 anos facían este debate e ahora non se concibe, salvo casos puntuais, pero por exemplo, en áreas de discapacidade. Entón, non sei, por poñer un pouco, empezar a poñer algunha nota máis optimista para despois decir como, aparte de agradecer o traballo, e como seguir escocendo e seguir asegurando que podemos avanzar, para que non quedemos na melancolía.